Ola, moi bons días, amigos, amigas. Xa estou, xa me vexo. Nada, volvemos outra vez a estar no Parque Nacional do Peneda Gerés. Estes días vamos a andar por aquí. Porque, como pasa nestas cousas, cando ves un sitio, descubres unha, outra, e te vai enganchando. E eu, alo menos, sempre sinto ganas de voltar, non? E de ver, e de disfrutar destas cousas novas, non? Bueno, agora estamos nos Muiños da Sureira, creo que se dice así, isto pertenece, está moi pertiño de Castro Laboreiro, é un sitio precioso, a mí me gusta. Ai, a cámara creo que agora debería de enrevirala un pouquiño, un momento, porque así creo que se vai ver mellor. Mirad que puente, que chulada, mirad que chulada. Hai uns muiños tamén, hai unha capela ao fondo, vedes ali, elía está, pero mirad, que preciosidade de ponte. Dentro duns días xa vades ver no blog. Mira, precioso, precioso. Como digo eu, un sitio de categoría. E ala, para os que estades aí, que non podedes ver o sitio, eu vou cruzar a ponte. Ai, xa estamos. Bueno, antes supoño non, sería, se había unha ponte, sería por donde iba o camiño para, pasaría por aquí. Logo fixeron a carretera, fixeron un puente físimo, como todos que vai destes de hormigón, pois que terá a súa utilidade, non? Pero de bonito non ten nada, non ten nada. Que gusto tiñan as xentes de antes, Tiñan bo gusto a facer as cousas. Mirad o novo. Práctico será, pero a cousa fea, comparado co este que ten uns centos de anos, pois mirad, aí temos un muiño, aí a ver se o pillamos, creo que se ve, por aí anda. E, como decía eu, pois, antes aí temos unha capela que non sei a que xente está dedicado, pero debe de ter devoción das xentes, porque eu vexo que ten moitas flores ali na entrada. Veña, desearvos un bo día a todos, vale? Un saudiño, amigotes e amigotas. Hasta logo.